Hoxe quixemos centrar a campaña na cidade de Lugo e nas condicións laborais das traballadoras e dos traballadores galegos, concretamente das persoas autoempregadas, unha porcentaxe amplísima que abrangue ademais todos os sectores económicos da circunscripción e tamén do país. As condicións actuais deixan as persoas autoempregadas, como reza a faixa, colgadas completamente desde o Bloque Nacionalista Galego. Nos Candidatura Galega o que exiximos son mellores condicións fiscais e tamén cotizacións á Seguridade Social adaptadas aos ingresos reais das persoas autoempregadas en troca dunha taxa fixa que moitas veces non chegan nen sequera os ingresos que perciben. Ademais tamén exiximos a derrogación das reformas laborais do Partido Popular e tamén do Partido Socialista, que abocou e obrigou a moitas persoas traballadoras a se faceren falsas autónomas. O que exiximos son condicións laborais dignas no noso país para poder vivir e traballar na nosa terra.